A apertura da exposición Empoderarte no Centro Cultural Lustres Rivas marca o inicio do Marzo da Igualdade en Ribeira, que este ano terá como colectivo homenaxeado ás artistas plásticas. Especificamos que sean das artes plásticas porque, mulleres artistas hai moitos xéneros e non podíamos ampliar a todos os xéneros. Eleximos este ano as das artes plásticas pensando en que para os próximos anos ampliaremos este homenaxe a outro tipo de artes máis específicas de outro tipo. Este ano sería simple e sencilla as de artes plásticas, un pouco por conectar tamén ca exposición que temos que inauguramos hoxe no Lustres Rivas. Pero ademais deste acto institucional son moitas as propostas que compoñen as actividades programadas polo CIM. Haberá obradoiros e contacontos para o alumnado de primaria, así como un obradoiro de bixutería e reciclaxe con lixo atelier. Ademais, traballaránse contidos relacionados coa igualdade en todos os centros educativos do municipio, non só no mes de marzo, senón durante todo o curso. Dentro da igualdade, como sabedes, hai moitas temáticas. Pode ser a corresponsabilidade, pode ser a historia do feminismo, pode ser a prevención da violencia, as diversidades, pode haber moitas temáticas. Entón, poden elixir temática e poden elixir formato. O formato, por exemplo, poden elixir un cómic, poden elixir unha curta, ou a fotografía, ou o conto. Volvemos, xa digo, a relacionalo con todo o que ten que ver con este ano. E para a secundaria son actividades de saúde afectivo-sexual. Tamén a Biblioteca Municipal acollerá unha exposición de obras de temática feminista, como xerme dunha sección que se pretende crear con carácter definitivo na nova biblioteca. É facer unha sección, por exemplo, de libros de narrativa e poesía, cómic, o que sexa, todo tipo de obras de carácter feminista, non? Un pouquiño para tamén inculcar na sociedade calquera persoa que queira estudiar máis sobre o tema, que se poida tamén nutrir deses coñecementos.